A idea xa é histórica, ven de tempo. O que pasa é que as posibilidades foron as que foron e arrancamos cando pudemos arrancar. A idea xa ven do ano 90, cando ainda non había Consello Regulador, que fundamos no ano 97. Nos xa en outra cooperativa tiñamos unha marca puente hacia a transición ecolóxica que era Ternera Verde na Gudiña. Xa tiñamos a idea, xa fixemos algo singular e diferente, pero que ainda non estaba avalada co label ecolóxico, non? Aí comenzamos no ano 98, cando pudemos facer gandeirías un tanto extensificadas. Por exemplo, no meu caso, en Ríos, cando abandonou a xente maior e quedaron liberadas hectáreas de abondo para facer unha concentración natural de superficie e poder conseguir, que é o básico nunha gandeiría extensiva ecolóxica, superficie de abondo para levar a cabo pois a produción ecolóxica. Non podes facelo co típico minifundio galego, non é rendible. Evidentemente é unha situación complexa para toda a gandeiría, non só para nós. Pero se facemos unha comparación, posiblemente sea máis dificultoso para o sector intensivo que para o ecolóxico ou as gandeirías extensivas, porque nós dependemos moito menos da enerxía que ven pola rede. A nosa enerxía é solar. E despois dependemos moito menos de altos consumos de cereais e leguminosas. É dicir, podemos dicir, con mellor nós, con respecto a unha gandeiría intensiva, consumimos un 25% para facer un pequeniño recibado aos nosos xatos. Entonces, de alguna maneira, está nos a afectar, pero afectar menos. Sí que está afectando, por exemplo, a nivel de consumo desde o Brau a ahora mismo, baixou bastante por o tema que ti apuntas da inflación, de que non hai cartos suficientes nos consumidores para mercar determinados produtos que mellor son simplemente un pelín máis caros. Si o estamos notando despois do Brau. Pero bueno, espero que sea unha cousa estructural e que dure pouco tempo e poidamos recuperar e seguir medrando, porque non nos podemos esquecer que o consumo ecolóxico neste país ainda é moi cativo. Temos que converxer con Europa e temos que conseguir máis cuotas de mercado. Pasiño a pasiño e con pedagogía e boa vontade seguro que o conseguimos. 20 e tantos socios de pleno dereito, mas despois comercializámoslle a algúns colaboradores do resto de Galicia a súa produción ecolóxica. Eso sí, a nosa singularidade ou diferenciación é que son gandeirías moi extensificadas, con moito número de animais. Non representamos a esencia do minifundio galego. Parecemos máis ben latifundistas extremeños ou andaluces. Evidentemente vamos a dicir que sí, ainda que nunca estamos conformes, pero vamos a dicir que vamos camiñando adecuadamente. Esa tamén é a nosa bandeira e a nosa singularidade. As nosas razas son razas que emanan prácticamente desde os tauros primigenios na prehistoria galega. Son razas antiquísimas. A cachena, a vianesa, a freiresa, a caldelá e a limiá. Ainda que tamén temos algúns cruces e algo de rubia galega. Pero esa é a nosa singularidade. Razas de pouca actitude cárnica, de pouco rendimento, pero cunhas cualidades macanudas no paladar. Distribuímos a colexios, a carniceiros, a supermercados eco, a restauración. Temos moito de restauración, si é verdad. E hasta algunha fábrica, restos, hasta algunha fábrica de piensos para mascotas ecolóxicos. E o consumidor final, a ama de casa, sempre e cando asuma unhas cantidades mínimas. A todos Dios, como decía antes.
un precio que compense adecuadamente ao produtor que o merece por a labor inmaterial que está facendo en pro da humanidade ao producir en ecolóxico e, ao mesmo tempo, que non sea moi caro e que non quede solamente o acceso dos máis pudientes, que sea tamén un precio democrático, que unha masa abundante de xente poda adquirir estes produtos. Non é lógico un produto, porque sea ecolóxico, que valga un 100% máis do que vale un convencional ou intensivo. Entonces, eso é fundamental. Nós non vendemos, inda que pagamos razonablemente ao produtor, non vendemos máis caro do que venden os clientes as indicacións xeográficas protegidas. Podemos falar, ao mellor, con respecto ao convencional, un 10% máis caro o produto posto xa no mercado. É realmente necesario, dada a deriva que está tendo, digamos, o cambio climático, en definitiva, é fundamental producir de unha maneira ética e responsable co medio ambiente. Eso primeiro, eso como convicción. Despois, que as condicións económicas sempre van a ser un pelín millores que as producións intensivas que se destacan por ser máis baratas. E despois, o nivel de axudas das intervencións dos estados na política agraria comunitaria tamén ten unha tendencia clarísima e política que emana de Bruselas de primar un pouquiño máis a quen cuida que a quen contamine, non? Pero primeiro hai que ter a idea clárica, hai que ter unha conciencia medioambiental para que isto carbure adecuadamente cara ao futuro. Non vale simplemente que un que ahora está en intensivo e non cree, non ten esa conciencia, se pase cun simple cambio de insumos, en vez de consumir pienso convencional, pienso ecolóxico, e xa se convirte en ecolóxico. Eso non vai a ser exitoso a largo prazo. Hai que ter unha convicción íntima, personal, ao marxen dos cartos de que estás facendo algo trascendente por a sociedade e por o mundo que habitamos.